José Antonio Cacabelos apela ao civismo e á educación dos grobenses para facer respectar a peonalización da rúa Castelao. O alcalde asegura que a Policía Local incrementou a vixilancia desta zona para garantir o cumprimento da restrición, sancionando os incumpridores. Ainda sigue habendo veciños e veciñas e vehículos que siguen pasando sin estar autorizados para pasar. Collen a Castelao como un atallo. Eso nos obliga a poñer os pivotes e aínda así hai algúns atrevidos ou algunhas atrevidas que intentan esquivar os pivotes e circular pola Castelao. Estamos reforzando a vixiancia en ese tema, quero dicir que xa levamos prácticamente un centenar de sancións a vehículos, que teñen pasado pola Castelao sin ter autorización e que vamos a seguir sendo moi estritos en ese ámbito. Quero dicir que a multa son 200 euros. Despois dun ano da peonalización desta céntrica rúa Meca, o rexedor asegura que os comentarios dos comerciantes están a ser positivos. Por iso está convencido de que a aposta do seu executivo por restringir o paso dos vehículos favorecerá o desfrute social da contorna. Datos de comentarios que me trasladan os comerciantes da Castelao é que en este verano e en estos días a rúa funciona e se ve movimento de xente e estamos pouco a pouco acadando o obxectivo da rúa, que era darlle máis vida comercial, máis vida social a esa rúa, e se está conseguindo, e eu espero que isto vaya se trasladando pouco a pouco a Alexandre Bóveda e se vaya trasladando a Luis Seoane. Do que non é partidario é da instalación de mobiliario urbano que actúe como obstáculos para os vehículos que intenten circular pola zona sen permiso. O pasado sábado o Concello instalou un pivote na entrada da rúa para controlar o acceso. O dispositivo fallou o mesmo día pola tarde, algo que están corrixindo dende o Concello. Unha vez que están elevados, solamente se poden baixar coas persoas que están autorizadas. Aí hai dous sistemas, uns que son uns mandos, o outro que é unha aplicación telefónica. O problema que estábamos tendo é que a aplicación telefónica sí que nos está xenerando algúns problemas, sobre todo para os servizos públicos, porque parece que estaba mal programada. Ahora mesmo estaba o informático da empresa co informático do Concello reprogramando todo eso. Así as cousas, o rexedor confía en que sexa cuestión de costume e educación conseguir que finalmente a veciñanza respecte as novas restriccións á circulación de vehículos polo centro do Grove.